senón que daquela era solincísimo. Xulio Vázquez colleu os bártulos e, nese caso, a súa batuta, e con moita ilusión, con moitas ganas de traballar e con moitas ganas de transmitirnos a todos o seu traballo, o seu saber, veuse para Beade. Empezamos unha nova etapa que duraría ata o ano 1999. Unha etapa claramente de consolidación, unha etapa na que a Banda Escola de Música de Beade por primeira vez participou nun certamen, precisamente nun certamen galego, para no ano 96 ser a primeira banda de música de Galicia en participar no certame de bandas Ciudad de Valencia, nesa cidade de Turia. O ano seguinte, en Leganés, no Teatro de Galeo, conquerir o primeiro Premio Nacional de Bandas de Música. En definitiva, unha etapa de consolación, de auxe. E eu, querido Baltasar, vasme ter que perdoar, eres un tipo encantador, guapísimo, pero eu preciso que agora me acompañe aquí unha rapaza un poquinho máis guapa que ti. Por favor, Cecilia. E por que Cecilia? Pregunto. Que ten de especial, Cecilia? Xa miro a Xulio chorar, esa liámbola, a Juanta. Preguntado en Patiño por que Cecilia. As razóns son obvias, pero vostedes se recordan hai 5 anos cando fixemos unha cousa parecida de hoxe, que convidamos a moitos músicos no concerto que tocou dirixir o mestre Julio Vázquez. Aquí en Riba subiuse unha cousa aproximadamente así, sí, máis ou menos, e presentou o que era o concerto do seu pai. Hoxe eu quería que fixera o mesmo, porque ademais de ser unha rapaza encantadora, unha maravilla, pois eu creo que o seu pai vai a facer moita ilusión, e a ela tamén. O micro é todo. Bueno, a ela igual me mata despois, pero bueno. Vou presentar ao meu pai, que vai dirixir do Remi en momento Morricone. Don Julio, por favor.